O Concello de Rianxo impulsa traballos na rede de saneamento e abastecemento. Estas a actuar en diferentes puntos como vilas ou quintáns. O mes de agosto está chegando ao seu fin, polo que semella que a época forte do verán está a pasar. O que sempre será protagonista nos concellos son as obras. No caso de Rianxo, o goberno municipal está a impulsar diferentes traballos que se realizaron ao longo deste período estival. O rexedor local, Julián Bustelo, apuntou que teñen varias actuacións en marcha, algunhas denominadas menores. Estamos desenvolvendo co Departamento de Obras que teñen que ver fundamentalmente con reposición de firme en algúns viais ou con pequenas conexións de saneamento. Vimos de acometer a conexión do colexio Ana María Diegues de Asados ao saneamento, que non estaba conectado. A continuación faremos a pavimentación do vial que pasa polo seu lateral e, bueno, así distintas actuacións menores. Non temos en marcha tamén outras actuacións de maior envergadura. Neste momento estáse traballando no núcleo de Quintáns para acabar as obras de dotación de rede de abastecemento e saneamento, unhas obras que levan xa alrededor dun ano en marcha. O alcalde de Rianxo recordou que esa actuación leva un importante atraso. Motivado fundamentalmente pola dureza do subsolo, non? Que nos atopamos ao empezar os traballos. Esperamos que nas próximas semanas os traballos xa rematen e xa se pavimente o núcleo completo e a partir de aí darán comezo outras que tamén están pendentes de executar, que xa se licitaron e xa se adxudicaron nestas últimas semanas e que agora empezaremos nelas, non? Por un lado, que será a primeira a que vayamos, será a de Vilas, no núcleo de Vilas na parroquia de Asados, na que tamén se farán unhas obras para conectar o núcleo á rede de abastecemento e saneamento. Unha vez se rematen, comezarán os traballos de dotación da rede de abastecemento e saneamento no núcleo da Casilla, na parroquia do Araño. Que tamén ten certa complexidade, porque primeiro temos que facer un cruce a través da estrada da que é titular a Xunta de Galicia, ali ao carón deste núcleo, e a maiores, unha vez que está remate, faremos tamén a de, 3 actuacións na parroquia de Tarajoña para tamén ampliar a rede de abastecemento nesta parroquia. Non son actuacións que durante estas semanas pasadas se licitaron, se adxudicaron e que agora, unha tras outra, iremos executando de aquí hasta a final de ano. Bustelo sinalou que se licitou tamén a pavimentación da vía que dá acceso ao polígono industrial. Que, tuvemos a posibilidade de acollernos a unha línea de subvencións da Xunta de Galicia con esa finalidade. Recibimos no entorno de 55.000 euros e coa achega municipal tamén importante, faremos ese traballo nas próximas semanas. E afirmou que outra parte importante dos traballos que se están a realizar está no mantemento. Non cabe duda que sempre é importante, non? Comentaba estes pequenos pavimentados en distintos núcleos ou pequenas actuacións, traballos, por suposto, de limpeza. E todos os anos son importantes, un ano como este de intensas chuvias hasta ahora mismo, non? Hasta incluso no mes de xullo, tamén exixe un traballo de desbrose nos distintos viais importantes,